rabia me dá ter que vir traballar despois de vir ao médico. A mí xa me dá rabia ter que vir traballar, punto. Bueno, e o do médico tamén me dá bastante rabia. É que che vou dicir unha cousa, que cada vez que vou me quitan algo. A ti? Sí. A que che van quitar a ti se tes todo o vicio canto hai? Pois mira, a última vez quitaronme 100 euros. Tamén foi culpa miña por ir ao privado, Estúvome ben, pero bueno, en fin, é logo porque che dá rabia a ti entón o que dixo. Porque me teño que desmaquillar, porque eu odio traballar ca maquillaje posta. É porque carallo vas maquillado ao médico. Outra pregunta desde a ignorancia subliminal que E ti es galego? Son. Ti non sabes que o médico hai que ir impecable. Hai vellas do rural que teñen unha prenda de roupa só para ir ao médico. É específica para iso. Está ben a idea para enjanalo, porque por fora parece que todo moi bonito, pero por dentro podres, perdidas, claro, pero é igual, bueno, moi ben, pois nada. Pois agora, por facer iso, o que che queda é rascar a cara. Tampouco levo tanta, non teño tanto que rascar, Bueno, pois mira, neso temos algo en común, porque eu tampouco teño moito que rascar. Cando se refire ao teu, que xa estou desesperado. Así te digo. A esperanza é o último que se perde, non sabes eso? Ti proba, total, se cadra igual algún día levas unha sorpresa. Como? Estásme dicindo que a mellor algún día accedes a vir comigo ver as estrelas no Monte Lobeira. No Monte Lobeira? Ai, mi madriña, non deixes de sorprenderme. Eu facíache máis así as túas estrategias de seducción, non sei, nunha tractora do camión ou nun motel. No motel non nos podo ver, sinto moito, son anti-motel. Están super ben, son super modernos agora, teñen jacuzzi, servicio de habitacións e todo, teñen de todo. Está ben. Carallo, como controlas ti, porque sabes tanto ti de motéis? Bueno, porque contoume un colega, o Sabino, o Sabino si é máis Toño, é máis Quique. Bueno, arredior, bueno, pois sí. Bueno, mira, o tema é chamalle cultura xeral, da igual. Sí, o caso é que eu non veo, prefiro meterme nun campo de millo antes e non ir ao motel. Xa sei, ti tiveches unha mala experiencia. Non, eu non foi, pero meu primo Juan Luis, tipo. Ah, sí? E que lle pasou? Bueno, é que, a ver, dame algo de rabia dicircho así, porque son temáticas que podo falar contigo. Bueno, a ver, o que non me vou asustar, que non son ninguna rapaciña. Non, que non son unha rapaciña, xo soy eu, precisamente me cago en tal, que son unha mulleraza, e ao mellor poñeme nervioso, porque se empezamos a falar de cousas, de... Bueno, pois, controla a tua imaginación e contame, que non me deixes así a medias. A ver. Non, a medias non me cago en tal, ti dame unha oportunidade só, que a medias non quedas, ainda que teña que tomar unha tortilla de Viagra e outra de ginseng e máis, non sei, pólvora de talco, me dá igual o que sea, pero a medias non quedas, A ti que non che falta de nada. Sabes que me falta? Non. Espazo. Estame faltando espazo. Vale. Perdón. A ver, contame entón, ti, claro, eles foron aí ao motel e ti tes envexa deles e por iso odias os motéis. No, eles iban, porque ele estaba coa moza, con Maribel, e como non tiñan casa, tal, pois iban ali a refregarse. Correcto, sabes, como dicimos na miña aldea, troquelar. É moi gráfico, troquelar. Entón, Pois claro, ian ali, había un cerca de onde vivíamos nós que se chamaba A Camelia. Vale. Eles iban a Camelia. Vale. Pero mira unha cousa, afórrame todos os detalles, que pasou? Bueno, que ao final casaron. Sí. E marcharon de lúa de mel a Cancún. A Cancún. Cuncan. No, Cancún. Un reggaetón, mira. Sí, igual. Cancún. Vale. Cancún. Quer que che conte? Sí, dime. Chegaron a Cancún, era un resort deses que está xa planificado para... Ah, xa sei. Mo windsurf. Sí, xa sei. E, bueno, entón, eles tiñan ali unha... O hotel tiña unha canle interna onde poñían imaxes de tipo... Sí, de National Geographic. Correcto, o león comendo as bolas á cebra, exacto. E entón, porque todo queda así, dentro do mundo animal. Que é cuculú. E entón... Xa sei quen dixo. Juan Luis chegou e dixo, bueno, vou poñer unha destas para motivarme, porque levamos 5 días a fuego e, claro, eu algo cansado estou, ahora mesmo necesitaba un estímulo externo. O fulano doulle ali, e quen apareceu facendo o salto do tigre? Non aparecerías ti? No. Eu non, pero el sí, ele máis ela ali no Camelia, os gravaron a Cristina, así como te estou contando. Ai, mi má. Así que eu, desde aquela dixen, se acabaron os motéis, eu carallo, e quen queira comigo, eu non teño problema en levar a xente a ver as estrelas, ao Monte Lobeira, ou incluso se hai que ir a Pedra Calumbra tamén. A Pedra Calumbra? Pero moté non quero. Bueno, tens razón. Que che vou dicir unha cousa, Que? Se ti dis que ten que ser nun motel, me cago en Dios, alenda que se paga unha semana por adiantado. Sempre estás igual, de verdad. Vaya tipo, non perde ocasión,
Isto, se traballara en Supernito, isto non me pasaba, xa te digo eu. Compra Supernito, todo muy barato y bien colocadito. Compra Supernito, y por poca pasta llena tu carrito. Cun, cun, can, cun, can, cun, cun, can,